Se ben comparten a necesidade dunha nova residencia no municipio, dende o BNG apostan por unha residencia 100% pública. Entenden que os terreos son de titularidade municipal, polo que critican a intención do Executivo de cedelos a empresas privadas. Esta propiedade municipal non se regala a ninguén. Se pode ceder á Xunta de Galiza para que faga unha residencia, que é o que queremos nós, unha residencia pública. Esa é a aposta do BNG de Ribeira. Unha residencia pública cedéndolle o terreo o Concello de Ribeira á Xunta de Galiza para que a faga. Non estamos de acordo en ofrecerlle o terreo a calquera que queira facer unha residencia. Dicía tamén os representantes da empresa DomusVi, que é a empresa privada que ten a residencia de Ribeira, que estaban facendo un estudio para ver. Non é unha empresa privada a que ten que levar a política nin do Concello de Ribeira nin da Xunta de Galicia. É a Consellería de Servicios Sociais da Xunta de Galicia. Segundo os nacionalistas, a creación de residencias públicas debería ser unha prioridade para o goberno galego, posto que a comunidade está por debaixo da media tanto en número de prazas como en tempos de agarda. Dende a Xunta de Galiza se está incumprindo preceptos universais como os que declara a Organización Mundial da Saúde, nos que se recolle a necesidade de que a poboación teña garantida cando menos 5 prazas de residencias públicas por cada 1000 habitantes. En Galiza non chega nin a 4 prazas públicas de residencia, estamos no 3,1% por cada 100 habitantes. Entón, estamos ante un déficit de camas e de prazas públicas de residencia dun 40%. Neste sentido, o BNG trasladará ao Parlamento galego unha proposta para demandar o incremento do número de prazas de residencia públicas.